A flota está amarrada. Non está amarrada en todos os lados, pero sí está amarrada. Para nós é un pan moi grande porque non estamos facendo a pasta que hai que facer. A realidade que atopamos hoxe é esta. Mañá mércores será a mesma. Eu penso que mañá miércoles dannos un respiro. Sí, o tempo, vamos a mandar unha exclusiva. Vamos a mandar unha exclusiva. O miércoles e o jueves temos un... Respiro. Un respiro. Solo como a moscas non, pero un respiro vai non haber. Por tanto, vai haber máis peixe. E despois, viernes e sábado, zapatazo de novo. Así que mércores e xoves a mercar as nosas prazas de abartos e mercados municipais. Non faltar. Pois aquí hostedes, estes dous hoxe estiveron dando a matraca cunha polémica, aquí o Antonio máis o Vilares, que é mellor a comida de fora ou a comida da casa de toda a vida. Eu teño clarísimo, pero estes dous estiveron... Mira, o lóstrego que vedes aí, ese rayo, foi o que nos causaron na cabeza todo o día. Mellor a comida de fora, mellor a comida da casa, e raca, e ata que foron gravar cada un no seu sitio para demostrar, non pararon, Bueno, a ver, de primeiras podemos pensar que a comida da casa é a mellor, Alicia di que ela fai as receitas da súa avoa, co cal pode parecer insuperable, pero é que despois está Isabel, que ten un negocio de comida caseira para levar e di que emprega produtos de tempada e de proximidade. Que engañará? Pois veremos a ver. Que tal, Isabel, como estamos? Xa te vexo que a primeira hora da mañá xa estás atarefada. Desde a primeira hora xa temos encargos, pedidos, que está entrando a traballar. Antes de entrar, pois xa nos fai o pedido e despois a salida xo recollen. Bueno, vendo un pouco como a xente vive hoxe en día, que todos andamos moi apurados, que non temos tempo de cociñar, pois pareceunos unha boa idea facer un sitio de comida para levar. Hai pedido. 4 caminos, comida para llevar, buenos días. Y entonces a veces recurro así a alguna cosa. Pero muy bien, un recurso muy bien. 50 comidas, vamos a ver. 2 de rabas y 2 de guiso. Nos gusta moito que a xente vexa todo o que estamos cociñando, incluso cando as cousas están salindo, que xa as podemos vender directamente da pota para casa. Aquí onde se fai a maxia, mirad que fogóns, Exactamente, onde se fai a maxia, ti dixeches. Que rico, Déixame preguntarche, Isabel, anda, mira que albóndigas, déixame preguntarche por temas de intolerancia, iso tamén o traballades? Tamén, hoxe en día hai moitísimas intolerancias, hai o gluten, os mariscos, bueno, eso é un tema que nos temos moito en conta porque temos todo tipo de públicos, entonces hai que mimar moito esas cousas. De feito, nosas carnes xa non as enharinamos para que todo tipo de xente poda tomar as carnes. María, estas son as famosas albóndigas, Albóndigas caseiras, de toda a vida. Eu estou feliz de estar preparando aquí os platos porque teño unha boa jefa. Comprastes en locais como este de comida para levar, sodes máis dados a facer na casa? Na casiña que sale máis barata. Comemos muchas veces fuera. Comer foros do fin de semana. Sí, pero después en los días laborables normalmente comemos en casa. Vale. Claro, por poco tiempo. Por poco tiempo. Sí, claro, nos ayuda más a comprar. ¿Sí? Yo esto lo veo muy bien. Para la gente que sea una o dos personas, yo creo que les compensa. En otras condiciones, yo no. Porque a juventud non quere traballar. Os vellos sí que somos traballadores, pero a juventud... Non se ponga a facer un caldo, a remexer, iso xa... Nada. ¿No? A veces lo saca de apuro, ¿no? Y pasamos rapidito y está todo listo y ya llevamos para comer en casa. Pero bueno, para una persona sola, yo creo que sale hasta más económico. Pues seguramente, porque tal como está cesta da compra, que está por las nubes... Y encima no trabajan. Ni manchan. E cada vez máis, sobre todo en comidas moi básicas, como pode ser un caldo galego, unhos callos, unha sopa. Vivimos demasiado apurado todo. Quizá ahora, yo vengo ahora, por ejemplo, de Pilates. Claro. Entonces aprovechamos más otras opciones. Claro. Y la comida, la cocina, te lleva tiempo. Moi boas, Óscar, que tal? Moi boas, Alicia, que gustazo. Que sepas que nos encantou o teu vídeo aí preparando as rosquillas. Que cosa máis rara. Si non ten nada, Dios mío. Como que non? Ten, que hoxe en día é moi complicado atopar sitios ou atopar unha receita, pois que sirvan as rosquillas tan ricas así, como se facían antes. Estas rosquillas non son dulces. Son as rosquillas antiguas, porque eu acórdome que miña abuela xa falaba da bisabuela destas rosquillas. Claro, tes aquí a masa das rosquillas preparada, non? Ai, mira que boa pinta. Ves? Claro, con canta anterioridade tes que preparar isto? 3 horas.
Vale, vexo que estás botando aceite de xirasol bastante. Non é de xirasol. Ah, non, é de oliva non. É de oliva, pero 0,4. Ah, vale. Do suave, porque Vale. senón faise moi fuerte, sabes? Vale, perfecto. En cantidade. Óscar, claro, a tua avó imagino que che facía estas rosquillas dende pequeno. Sí. A ver, yo nunca vi cómo las hacía. Yo las comía solamente. Vale, aquí temos a receta. 12 huevos, 250 gramos de masa madre, da panadería, non? Levadura de panadería. Vale. E 1 kilo de fariña. E nada máis, mira que sencillas son. E un poquichín de sal? Sí. Cal dirías que é o truco para a xeración millennial que nos este vendo? ¿Para hacer la rosquilla? Sí. Pues yo que sé, macho. Inténtalo varias veces e a ver si te sale una. E claro, ti agora precisas da axuda do teu neto, non? Para facer as rosquillas. Sí, porque un solo, vamos, non pode botar e atender a darlle a voltiña. E no momento de crear a masa, de facer a masa tamén, hai moito amasar durante moito tempo. Hai que darle aí un buen rato, sí. Ui, pero isto pégase moito. Ai, a miña non vai valer para enseñar, Eu non lle dou feito furado. Cuidado, non te queimes, eso é o principal. Bueno, é unha figura... Unha figura... extravagante. Distinta. Hai que mollar cada vez que se... Cada vez. Ai, vale. Non se quere facer o furado. E xa están as rosquillas feitas. Claro, nós o que quixemos, para comparar un pouco que podemos mercar por aí nun supermercado e comparar co que facemos na casa, pois eso foi traer unhas rosquillas destas que compramos nun supermercado daqui local. Home, a diferencia xa se veu. Se ve. Bueno, claro. Isto é moi esponjoso. Esa é la tuya, Si, é a miña. Fariña de trigo, azúcar, ovos, aceite de xirasol, e aí xa veñen aromas, gasificantes, acidulantes...